Siboney naceu na Coruña no ano 1965, un pouco despois de que os meus avós viviran en Cuba. Os Siboney eran os indios que habitaban Cuba antes de que chegáramos os españoles e, bueno, conquistáramos a illa. Voltaron de alá, de Cuba, no 65, máis ou menos, e fundaron a empresa. Empezou o meu avó, mas meu pai. Os comezos foron complicados, como sempre, pero, bueno, a verdade que fixeron as cosas ben, sempre tiñen a prioridade de calidad antes que cantidad. Bueno, e agora estamos, meu irmán mas eu, na empresa, e somos os que levamos a empresa. Meu pai morreu fai anos, meu avolo tamén, somos a terceira xeración, e un pouco seguimos a mesma filosofía do meu avó e do meu pai, non? Mellor vender pouco e bo que non moito e malo, non? Un pouco a filosofía de Siboney. Outra cousa que penso que marca a diferencia ca terceira xeración, que somos nós, foi que empezamos a viaxar a orixen, a conocer os produtores, a entender os procesos que pasa o café antes de que nos chegue a nós, non? Esa información para nós é vital porque danos seguridade, confianza, e tamén temos a capacidade de transmitir ao consumidor todo ese proceso, todo ese traballo que hai detrás dos nosos cafés. É a primeira vez que vimos a feira de biocultura. Xa fomos antes fomos ás outras, pero, bueno, é a primeira vez que estamos aquí en biocultura. É un placer para nós, porque a verdade é que temos moitos cafés ecológicos, de arábicas especiales, cafés de calidade, e un pouco queremos poñer un poquinho énfasis é que non porque sea ecológico quer decir que sea de calidade, non? Pero nós temos cafés ecológicos e de calidade, e tamén con unha trazabilidade, non? Decimos que son cafés de autor, de produtor, non? Entonces, un pouco a nosa idea é eso, sobre todo eso, enfatizar en que non todos os cafés ecológicos son de calidade e que nos preocupamos de que, ademais de que sea ecológico, sean de calidade. É interesante, sobre todo, a nivel, imaxe, que a xente vexa que nós tamén nos preocupamos de que os produtos, o café que traballamos, teñen unha responsabilidade ambiental, non? Iso para nós é importante. E depois tamén porque, obviamente, hai moita xente que ven aquí buscando información sobre os produtos ecolóxicos, non? Eu penso que no mundo do café, en Galicia, penso que nós somos unha referencia en cuanto a produtos de calidade, café ecolóxico, bueno, un pouco que tamén que a xente poda disfrutar dos nosos cafés, que os prueben, e se lle gustan, pois que os merquen para casa, non? Nesta feria presentamos, creo que son hasta 7 variedades diferentes, non? Con perfiles diferentes, porque nós o que queremos tamén é explicarlle a xente que o café pode ter diferentes perfiles, non? Temos perfiles clásicos, que son cafés máis acidez redonda, máis achocolatadiños, corposos. Temos perfil cítrico floral, que son cafés con un poquinho máis de acidez, máis vivacidade, notas ao mellor mazá verde. E depois temos os perfiles exóticos, que chamamos, non? Por exemplo, Etiopía Mohamed Ali, que é o produtor do noso café, que son cafés con notas exóticas, ten notas afrutadas, marcadas notas afrutadas, non? Entón, tamén queremos que a xente reflexione un pouco e que se dé conta de que hai moitos perfiles de cafés, non? Un pouco eso, presentamos un poquinho tamén todas estas variedades. A maiores temos as cápsulas compostables biodegradables, co café ecolóxico tamén, porque, bueno, entendemos que o café non ten que ser un motivo máis para que o planeta se contamine, non? Sabemos que todas as cápsulas de plástico e aluminio son un problema para a natureza, e nós presentamos unhas compostables biodegradables con café ecológico. Prácticamente coñezo a todos os produtores dos nosos cafés, non? Vexo que hai en todos esos cafés moito esforzo, moita pasión, moita dedicación tamén. Pero, bueno, se teño que dicir, a ver, eu sempre digo que os cafés de Etiopía marcan a diferencia, non? Porque Etiopía é o origen do café. Ti acórdate que en Brasil non había café, en Colombia non había café. O café levouse desde Etiopía ao resto do cinturón cafetalero, entonces a zonas tropicais. Para min os etiopías son diferentes, non? Temos o Etiopía Mohamed Ali, a finca Boto, que é unha das fincas que ten Mohamed, ten unhas notas exóticas brutales. A verdade é que probas ese café e de repente te das conta de que a mellor levas toda a vida sin probar un bo café, non? Fíjate que eu penso que a xente que vende turismo a Galicia busca unha experiencia visual, busca a natureza, pero tamén a gastronomía. Porque penso que Galicia, en canto a gastronomía, somos referencia a nivel España e Europa, non? Entonces, eu relaciono que hai moita xente, porque eu viví moitos anos en Inglaterra, visei por todo o mundo, hai moita xente que cando vai de turismo
quere disfrutar de produtos locales, non? E para nós, que a xente veña, por exemplo, a Galicia e que probe, que disfrute das nosas costas, do noso marisco, do noso peixe, dun bo café, para nós o que podemos aportar nós en canto a turismo, en canto a imaxen de Galicia, en canto a produto de Galicia, non? Mañán vou dar unha charla sobre unha finca que traballamos de Brasil, amigos meus tamén, do proxecto Bobolín, que é un proxecto superinteresante, de un café sostenible, medioambientalmente, económicamente, un proxecto que empezaron esta xente que é unha maravilla, e depois o domingo vou falar dos cafés arábicas especiais, vale, que vai ser moi interesante tamén.